Hoxe en Fillas de Breogán coñecemos a Luz Casal. Bos días, somos os nenos e nenas de cuarto de primaria. Estamos aquí para falarvos dunha artista galega moi importante, chamada María Luz Casal Paz, máis coñecida como Luz Casal. Luz Casal naceu o 11 de novembro de 1958 no pequeno municipio de Boimorto. Boimorto é unha vila da provincia da Coruña que está na comarca de Arzúa. Luz Casal é unha cantante de pop rock moi coñecida no noso país e fora del. E comezou a súa carreira musical a principios dos anos 80. Durante este tempo colaborou con moitos artistas, entre eles Carlos Núñez, Luarna Lubre, Miguel Ríos, Rosendo, De Pedro e Concha Buica. Ten unha ampla discografía. Algunhas das súas cancións máis coñecidas son Non me importa nada, Te dejé marchar, Entre mis recuerdos e Piensa en mí, entre outras. Si cantan esti que cantas, si lloran esti que lloran, ya son murmuro do río e esa noite e esa aurora. En todo está para mí e a mí mesma amaras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre me asombras. Foron tantos os seus éxitos que gañou moitos premios, como o Premio Goya, o Ondas e o Premio Grammy. Desde o ano 2012, Luz Casal organiza en Boimorto un festival de música solidario chamado Festival da Luz. Neste festival actúan artistas moi importantes do panorama musical e tamén fanse un montón de actividades variadas. Por exemplo, xogos tradicionais, concursos, espectáculos. Agora, para rematar, imos cantar un anaco dunha das súas cancións máis coñecidas. Y no me importa nada, que eso que sueñes, que digas o que hagas, y no me importa nada.